Preguntáballe ao comezo, saben vostedes o que son os edutubers? Parando un pouco, a verdade é que non é difícil concluir que se trata dunha combinación entre educación ou educadores e YouTube. Precisamente diso se trata, dunha nova maneira de aprender a través da rede que nos ofrece moitísimas posibilidades e que sei que está tendo ademais moito éxito. A tecnoloxía como ferramenta de aprendizaxe de ensino está cada vez máis presente nas aulas e fora delas. Disto imos falar agora con dúas voces autorizadas na materia, a xornalista Selina Otero, que tal? Moi bons días. Bos días. Especialista en temas de educación, e a profesora de literatura, lingua e literatura, Alicia Romero, que tal, Alicia? Bos días. Bueno, o primeiro, para as dúas, é positiva a tecnoloxía na educación, Selina? Eu creo que sí. Quero dicir, non hai blancos e negros, non? A tecnoloxía é unha ferramenta máis. Quen vai levar o tema na aula vai ser o profesor e os mestres que van saber a onde queren ir. A tecnoloxía convírtese nunha ferramenta máis para acadar certos obxectivos. E no mundo no que estamos tan digital, realmente é bo que os rapaces se vayan familiarizando con ela. Alicia? Sí, estou totalmente de acordo con ela. Quero dicir, vivimos nunha sociedade no que os rapaces usan todas esas tecnoloxías, as redes sociais, polo tanto, nós como educadores tamén temos que aprender a utilizalas para poder aprender con eles e tamén guiales ás veces na forma de utilizar esas tecnoloxías pois de forma segura ou de forma crítica tamén. E dicir, ademais, é importante este apuntamento porque neste mundo tan digital que decía Selina, sí que supoño que será moi importante, Alicia, ti que estiveches ademais nas aulas cos rapaces, esa guía, non? Para ensinarles o camiño no que sí lle deben sacar partido as tecnoloxías, non? Exactamente. Nós temos que funcionar como guías os educadores, non? Porque non podemos borrar as redes sociais ou a tecnoloxía das súas vidas. É algo que está aí, é a súa forma de sociabilizar, de entender o mundo. Entón somos nós os que temos que aprender de eles para despois axudales nese camiño. Selina autorado o libro Unha educación de premio, onde compila centros con boas prácticas pedagóxicas. Naquel momento, Selina, cando fixeches as visitas, supoño, por estes centros, a tecnoloxía tiña un lugar importante neses centros con boas prácticas. Si, fai 2 anos disto e xa había experiencias superchulas en centros que foi precisamente que me chamaron a atención por dicir, estáse traballando dunha maneira moi distinta. Por exemplo, por ir a algo concreto, Ponte dos Brozos en Arteixo, utilizaban xa o Minecraft, que é como un videoxogos, pero de maneira constructiva, creativa. Os rapaces aprendían os sectores, primario, secundario e terciario, facendo cidades, facendo elementos con perspectivas, é unha maneira de empregar os videoxogos, pero dunha maneira creativa. Entonces, chamaba moita atención, e tamén me chamara a atención o IES de Meaño, en Pontevedra, que os rapaces empregaran, fixeran un proxecto, meteranse nunha páxina dun proxecto internacional para axudar a outros nenos que precisaban próteses. Fixeron as próteses mediante impresoras 3D, que parece futurista, pero isto estaba pasando en Meaño, aí en Pontevedra, hai 2 anos. Alicia, que ademais te dar enhoraboa porque está entre as finalistas do Premio Mellor Docente do ano en España dos Premios Educabanca, así que enhoraboa xa por ese recoñecemento. Moitas gracias. Alicia creou El Huerto Literario, que é un proxecto que emprega unha rede social, en concreto Instagram, para, nun principio, para ensinar literatura aos teus alumnos, pero que foi a moito máis, non? Sí. Bueno, todo comeza máis que cun Instagram, cun blog. Eu creo un blog que se chama El Huerto Literario e vexo que eso non ten ningún sentido porque ninguén entraba ao blog, non? O sea, quero dicir, os blogs están desfasados. É como unha tecnoloxía obsoleta xa. Sí, para eles está totalmente obsoleto. Entón, eu decateime que eles só falaban de Instagram, que na pizarra firman con Instagram, todo o reducen a Instagram, entón dixen, bueno, pois o que teño que facer é entrar nesta nova rede social. Empecé, claro, ao principio para introducir determinadas elementos de literatura, de visual thinking, que fago algúns esquemas literarios con dibuxos para que sexa máis fácil o acercamento. Visual thinking, para a xente que non saiba, empregar eses esquemas ou dibujos para que a xente o vexa, bueno, o seu nombre o di, non? De xeito visual, non? Exactamente, son esquemas, pero con dibuxos, con imaxes. E foi crecendo porque empecé a introducir tamén pois xogos que facía co outros rapaces na clase, os rapaces de outros cursos preguntábanme, querían facer os mesmos xogos, e ao final foise creando unha rede dentro
dentro do centro, empezou a crearse fora do centro. O Instagram empezou a crecer e agora tamén teño unha red moi importante con outros profes que comparten en Instagram. Que tamén é unha ferramenta fundamental, non? A outros profesores para Sí, analizar. é que eu quero dicir que estuve mirando un pouco o tema do teu Instagram e do blog, que ten 13.000 seguidores en Instagram, ela, o sea, é como unha influencer, pero educativa, educativa literaria. de Instagram, que está, maravilla, claro. Entón, 13.000 seguidores pareceume increíble, porque as fichas que colga son super atractivas para os rapaces, porque son para facer comentarios de texto, pero son bonitas, quero dicir, entran polos ollos. Eu creo que iso é, bueno, aparte de que os rapaces as poidan descargar, tamén outros profesores poden empregalas para dar clases eles. Un material feito por outra profesora, super generoso. A verdade que está moi ben. Quería falar, porque estamos vendo estas imaxes mentre falamos de algúns edutubers aos que nos referíamos. Veíamos o caso dun español, David Calle, creo que nos me dixo Selina, pero estamos vendo agora unhas imaxes moi fermosas duns galegos que, ademais, non se reduce a eso que podemos pensar de fórmulas ou matemáticas, non. Eles ensinan vendo paisaxe, non? Sí, cando me preguntaste si había edutubers aquí en Galicia, claro, váisenos ao mellor a idea a Salman Khan, que acaba de recibir o Premio Príncipe de Asturias de Cooperación Internacional, porque fundou unha academia para ensinar a través das redes, non? Gravando vídeos, de maneira que todo o mundo, en todos os países, todos os nenos que queiran aprender, accedan, non? Isto tamén é outra das maravillas de outra das maravillas de compartir, claro, el chega a 60 millóns de usuarios, que é unha brutalidade, non? Porque se dedica a iso, pero bueno, aquí temos profesores e mestres que o están facendo moi ben tamén, gravan os seus propios vídeos, e o que me preguntabas ti era Xacobo de Toro, que estuvo, hasta agora estivo no Urbano Lucris de Malpica, agora está en Laracha, creo que cambiou este ano. Grava vídeos para ensinar ciencias in situ, quero decir, cando quere falar de erosión, como se forman as furnas, bueno, covas, ou estalactitas, estalamitas, móvese aos sitios, incluso utiliza drones para gravar os vídeos, son vídeos de moitísima calidade. Estamos vendo aí esas imaxes. Faino en galego, subtitula a castelán, a inglés e incluso a lingua de signos tamén. É unha maravilla realmente, pero tamén vemos que son profesores, como nese caso de Xacobo, no caso de Alicia, que botan moitas horas tamén fora da clase, non? Iso tamén implica un docente vocacional, supoño, non? Sí, eu traballo moitísimo fora da aula, no? Para preparar todos os materiais necesito moitas horas, pero a verdade é que a mí me merece a pena, no? Creei para eles tamén unha web, tamén como un videoxogo, bueno, con esa temática dos videoxogos, na que podían ir recollendo puntos, cambiándolas por recompensas, bueno, pois para acercar tamén, como decía ela, un pouco a súa actualidade á ensiñanza. Ainda existe un pouco esa crenza de que, as tecnoloxías malas, non? Hai que apartalas dos nenos. Non, porque é tan fácil como darlle esa volta, non? Poñelas do lado da docencia e da aprendizaxe para que eles se sintan atraídos, non? Sí, é que eu creo que os pais tamén teñen que ter claro que as tecnoloxías na aula van estar dirixidas por un docente. O profesor é o cerebro, e a tecnoloxía é unha ferramenta. É utilizar esa ferramenta e dotala dos contidos que nós queremos traballar. Non xogamos na clase a un videoxogo, xogamos a algo parecido a un videoxogo, pero con contidos de lingua, no meu caso, ou con contidos de matemáticas, ou que sexa. Só collemos a ferramenta para que eles se motiven, é unha forma de motivales a aprender. Ensinar, aprender a empregar esas redes eu creo que o futuro axeitado, non? Claro, aparte como os docentes mesmos se comunican, non? Que todas as tendencias están en situar o alumno no centro, que o alumno experimente, que o alumno investigue, que sexa o centro, non? Que non sexa o profesor que fala, ti colles apunte. Eso xa se acabou. Entonces, o neno investiga, entonces o que se pretende tamén coas tecnoloxías é que o rapaz sexa capaz de pensar nas tecnoloxías para crear, non só para consumir, de xogar e todo iso, sino para que eles poidan ter unha ferramenta para no futuro solucionar aqueles problemas que eles queiran solucionar. Trátase de darlle unha volta á educación tradicional, o sea, segue sendo ensino e aprendizaxe, pero de outro xento diferente. É necesario este cambio, esta transición?
Para min é totalmente necesario, porque da outra forma non rematamos de acercarnos a eles. A súa vida é outra, as súas relacións sociais son outras, a tecnoloxía forma parte da súa vida e nós temos que estar aí, pero é verdade que hai críticas, o sea, o que ti decías, eu recibín críticas de, bueno, os rapaces xogarán pola tarde, na clase vais estudar, pero... Así, recibiches ti críticas dese tipo? Sí, bueno, as redes sociais sempre ten a parte bueno, negativa, non? Sí, bueno, pero é unha opinión que existe, está presente na sociedade tamén, non? Está presente. E o que quero deixar claro, que decía tamén ela, é que nós seguimos traballando na clase. Eu dou todos os contidos que teño que dar, pero con outras ferramentas. Que outra forma é que o aprendizaxe sexa de verdade significativo, que o logren aprender e non memorizar e soltar, como se facía antes. E habería que saber tamén, pasado un tempo, que contidos lles quedan, de que xeito lle quedan mellor os contidos aos rapaces. Claro, porque estos edutubers que ti me falabas, que citei a Xacobo, pero hai máis galegos, por exemplo, Pablo Trasorras ten un canal de matemáticas que se chama Tutmat e tamén ten 30.000 suscriptores, unha cousa así. Juan San Martín, do Carballiño, tamén ensina con vídeos de química, quero dicir, eles, para facer, Xacobo dicíame que para facer un minuto de vídeo precisa 8 horas de grabación. O sea, que é un traballo que eles fan para conseguir que os rapaces se vexan máis motivados, que poidan ir aos vídeos cando queiran, para repasar, para estudiar, para ir ao seu ritmo, que precise ir ao vídeo 2 veces, 3 veces, vai, o que precise ir unha, tamén. Sobre todo son vídeos curtos, que son 5 minutos, 10 minutos, no que aprenden un tema rápido que responde un pouco a capacidade de concentración dos rapaces, que non é eterna, é o que dicías ti, non? Claro. É moi importante. Bueno, Selina, Alicia, moitísimas grazas ás dúas. Creo que é un tema moi interesante que tamén temos que abordar máis a miúdo para desbotar eses prejuicios, se existen aínda, que vexo que sí, por determinados comentarios. Bueno, pois, abrirnos estas formas de aprendizaxe que van tan co día de hoxe, non? Grazas ás dúas. Moitas gracias.